Boas chicos e chicas, hoxe viñemos a contarvos como era a vida na Idade Media. A Idade Media foi o período da historia de Europa, especialmente de Europa Occidental, que comezou na caída do Imperio Romano de Occidente no ano 476 e finalizou coa caída do Imperio Bizantino no ano 1453, co descubrimento europeo de América no 1492. Na época medieval, as persoas interactuaban moito coa naturaleza, debido a que había moitos traballos, agricultores, gandeiros, leñadores, etc. Ademais, a xente de todas as clases sociais sufrían moito o frío, debido a que as casas adoitaban ter buratos, e tamén sufrían moito a calor, xa que non existían os ventiladores e tampouco había a costume de bañarse nas praias nin nos ríos. Tamén había malos hábitos hixiénicos. Debido á mala hixiene, houve moitas pandemias, como a peste negra, a fiebre amarela e a lepra, a tuberculoses ou a malaria, aínda activa na actualidade. Todo isto afirma que os homes e as mulleres da Idade Media estaban a merced da naturaleza. Nesa época popularizouse moito o cristianismo e tamén a arquitectura inspirada nos antigos romanos, sendo os arquitectos e os sacerdotes os máis coñecidos no pueblo. Ademais, entre as enfermidades e as constantes guerras, a esperanza de vida era inferior aos 50 anos. A xente que tiña cartos vivía en casas bastante similares a algunhas actuais, 2 pisos de pedra e madeira, co salón e a cociña abaixo e os dormitorios arriba, acompañado dun pequeno patio. E a xente pobre vivía en casas de pedra moi pequenas con 2 habitacións, sendo unha delas a cociña. Este tipo de vivendas adoitaban estar pegadas a outras vivendas. Os pobres adoitaban comer potaxes e guisos de verduras que esvechaban e de carne de cucho, mentres que os ricos comían alimentos frescos como queixo de cabra, uvas e trigo. As clases sociais altas, os ricos, adoitaban ducharse unha vez á semana, mentres os pobres unha vez ao mes. Moitos dos castigos por roubo castigábanse coa amputación de mans. Se tes cartos, poderías pagar só unha multa. Ata aquí o vídeo de hoxe. Vémonos!